Ola a todos, o programa de Alalá desta noite estou segura, non segurísima, de que vai emocionar a moita xente. Por qué? Porque o grupo protagonista naceu nunha escola de Lugo hai xa case 40 anos. Pouco tempo despois, baixo o nome de Folk 72, presentáronse a un festival en Mondoñedo e gañárono. Aquilo cambiou no todo no grupo, cambiou tanto que cambiaron ata de nome. Pasaron a chamarse Fuxan os Ventos. Co paso dos anos, convertéronse en auténticos ídolos de masas e varias xeracións de galegos aprenderon a cantar as súas letras. Letras que falaban, que protestaban, que reivindicaban sobre temas como o atraso cultural, a lingua, a fame, a miseria, os problemas da muller, pero que tamén falaban dos traballos do campo, dos oficios, das festas. O caso é que tiveron tanto éxito que percorreron prácticamente toda Galicia, de vila en vila, de aldea en aldea, subidos aos carros, aos tractores, aos palcos, pero tamén chegaron aos mellores escenarios de toda Europa. Estiveron en París, en Zúrich. Un bo día, alá polo ano 89, decidiron que non volvían a subir aos escenarios, que non volvían a actuar diante do público. Tiveron que pasar 20 anos de longa espera para que alguén os convencese e volvesen a subir aos escenarios. E aquí están de novo. Cando se produciu ese momento, Fuxan os Ventos subiu ao escenario de novo, foi algo máxico. Comprobaron que moita xente, todo o seu público, seguía cantando as súas cancións. Así que para nós é unha honra inmensa ter no Alalá desta noite a Fuxan os Ventos. Están aquí de novo, nós encantados, e só vos queda unha cousa: cantade todo o que poidades. Que ben cantan, que ben bailan aquela... Falarvos sobre Fuxan os Ventos é tremendamente difícil, porque é un deses grupos que marcou a historia da música galega. Pasaron polas melodías tradicionais, representaron a canción protesta, musicaron poemas de grandes autores e crearon cancións que de tanto cantalas xa nos pertencen a todos. A súa é unha longa viaxe, na maleta levan os anos, pero tamén 8 discos maravillosos. Levan os recordos de milleiros de actuacións por cada recuncho de Galicia e a fortuna de sentir que representaron e representan o sentir de moitos galegos. Con tan pesada equipaxe, precisaban coller folgos e no ano 89 deixaron de actuar en directo. Fixeron unha pequena parada de case 20 anos, pero están de volta. E na súa maleta hai un novo disco, Terra de Soños, soños que viñan mesturados cos nervios, ca emoción e ca incertidume de volver subir a un escenario. Presentáronse no Auditorio de Galicia, máis vellos, sí, pero moito máis sabios, e tardaron só un momento en poñernos a pel de galiña outra vez. Creo que me faledes da sensación da volta, da sensación xusto previa a cando un se sube ao escenario 20 anos despois. A ver, dous 20 segundos. Pic, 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 pic. Moitos nervios. Perdemos as tablas. Sí, que non sabíamos como iba, eu non sabía como iba a reaccionar unha vez que estuvera ali diante do público. Foi sair. Sí, esquecerse de todo. Choraches? As entradas estaban agotadas desde había días. Era moi grande un pouco a responsabilidade. Era a responsabilidade de moitos anos despois volver a subir no escenario. Asume nese momento a vida do grupo en 5 minutos. O momento ese de sair, que saímos para poñernos todos así a cantar, sabes? E ver ali o gelo todo cheo de xente. Diste, madre mía, en que embolado nos metemos. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tan ben, que a señaldade me espanta. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tan ben, que a señaldade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubiño, aunque as vegadas saudoso faise no arrechouchiño. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta. Canto o seu eixo tan ben, que a
a señaldade me espanta. E o meu carro é cernadura, sabese carballo e freixo, que fermosa a súa feitura, que lixereza do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, carreta merva brogando, traime a colleita pra casa. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Aquí foi onde empezou todo a finais do ano 71. Aí está o que é a Casa Diocesana de Exercicios, na que nós tuvemos os primeiros ensaios. No salón de actos de aí da Casa Diocesana fixemos o que podemos considerar a primeira actuación, o primeiro concerto de Fuxan os Ventos, non? Que era nun festival chamado Festival de Primavera, e que para nós ten moitos recordos porque realmente foi, aí podemos decir que foi a primeira actuación do grupo, non? O primeiro concerto de Fuxan os Ventos. Dinme que me hei de perder por non calarlle a ninguén, e o estar calado acabouse, xa tempo lle era tamén. Foi o cura Mato de Lugo quen tivo a idea de xuntar a 6 rapaces e 6 rapazas na casa diocesana para montar un coro. O home non se imaginaba en que ia acabar todo aquelo, porque os rapaces cumpriron co coro, sí, pero algo lles empezou a rebulir na cabeza e ao pouco tempo decidiron formar un grupo. Chamáronse Fol 72 e con el presentáronse aos primeiros festivais. Presentástevos ao Festival de Mondoñedo e un pouco aí cambiou bastante, non? Cambiastes ata de nome aí. Non, bueno, pero non radicalmente, é dicir, isto estamos a falar a finais do ano 71, e entón xa en ese brao, pois Mato compuxo a canción de Fuxan os Ventos, preparámola, e ala nos fomos ao festival o terceiro cancioneiro da San Lucas, ali levamos o primeiro premio, bueno, coa emoción do primeiro premio e, claro, algo totalmente novedoso para nós, a volta de Mondoñedo, paramos a cear e, bueno, xa eufóricos decidimos, bueno, temos que cambiar de nome ao grupo e a partir de hoxe Fuxan os Ventos. E a partir de aí Fuxan os Ventos e empezou todo a rodar. Toda a miña xente de lábregos foi xunguidos á terra cun xugo de boi. Xunguidos á terra cun xugo de boi. Ese momento xusto no que Fuxan os Ventos empezou marcou a esencia do grupo. Eran os últimos anos da dictadura e o atraso político, económico e social era especialmente visible en Galicia. Así que aqueles rapaces miraron arredor e empezaron a protestar. Nos seus recitais reclamaban liberdade e cantaban pola dignidade, polo orgullo dun pobo, e cantaban en galego. Aquelo espertou as inquedanzas e a ilusión de toda unha xeración. Escritores comprometidos como Darío Xoán Cabana ou Manuel María empezaron a ofrecerlles os seus poemas para que Fuxan os cantaran. E sen ser moi conscientes, aqueles rapaces de menos de 20 anos convertéronse na voz da mocidade galega dos anos 70. Tareixa e Moncho son parte daqueles anos de Fuxan os Ventos. De nosotros interesábanos, pero porque o sentíamos así, o queríamos facer así, falar da problemática social que tiña este país e que ten hoxe e sigue tendo. E durante un tempo, pouco, pero durante un tempo cantamos en castelán tamén. Entón chegou un momento que houve un posicionamento político no grupo de decir, hasta aquí chegamos, de aquí non se canta nada máis en castelán. Só fixemos unha excepción e durante un tempo tuvemos todo o repertorio en galego, agás unha peza en castelán que era La Emigración. Entón, mentres non tiveramos unha peza que falara dese tema, non eliminamos La Emigración do recital, do concerto. En ese momento falamos con Marica Campo e pariu Muller.
Que eso é un himno. impresionante. Entón, claro, unha vez chegou muller xa, lógicamente, la emigración desaparece, pero quer decir que mezclábamos estes dous asuntos porque pois o posicionamento social e político no momento no que vivíamos, ou tú pasabas de todo, cousa que non facíamos ningún de nós, ou se non tiñaste que involucrar no ámbito da vida que ti tiveras. Nos na música, pois na música. Pero dicir que cantabades prácticamente, excepto esa canción, todo en galego, no momento no que cantar en galego. Sí. Era casi subversivo. Sí, sí, sí. E grababades en Madrid. Sí. Creo que ao principio a condición era que tiñes que cantar en castelán, non? Houve un intento por parte da discográfica de que cantáramos en castelán. Pois según eles, a música galega, o sea, en galego non tiña saída máis alá do Padornelo, non? Entón, bueno, como nosotros profesionalmente nunca a isto nos dedicamos e tiñamos claro que non íbamos a vivir da música, dixemos que tiñamos outros principios e era condición sine qua non. E bueno, e efectivamente non lles quedou máis remedio que aceptar. Eso foi a cambio de que despois os royalties foran unhos royalties ridículos, que despois venderon máis discos con nosotros que con todos os que tiñan cantando en español. Pero bueno. É certo que vendíades tantos discos casi como Paco de Lucía. Sí, no, fomos da Philips, durante os anos que estuvemos coa Philips, que foi os 4 primeiros discos, dentro da Philips estábamos equiparados a Paco de Lucía, que éramos os que máis vendía de todos os que a Philips tiña naquel momento a nivel de Estado. Vos imaginadevos sementar, sementarei. En castelán. Vamos a ver así. Sembrar, sembraré después del amanecer. Mientras en el pueblo viva un niño, un viejo y un cantar. No sería. pasou no 89? Por que un día decidistes que non volvíades a subir a un escenario? Supoño que non sería unha decisión dun día, pero... Sí, pois non sei, pois o mellor estaba eso un pouco agotado. A dedicación á música a esas alturas xa tamén demandaba unha dedicación casi profesional, non? E empezamos a criar os fillos, a compatibilizar conciliación da vida familiar, claro. E un pouco todo eso, non? E entonces, pois, e tamén ao un pouco de cansancio de tantos anos. Pero eu creo que a idea de que se volvería a facer algo, vamos, quedou. Creo que cada un por separado a tiña clara na cabeza. De feito, pois, nós como grupo seguimos mantendo relación constante. Unha pregunta que os quería facer. O gran misterio, que fixo Fusión os Ventos neses 20 anos que non subiu... Que pasou aí? Que non subían os escenarios, que non se poñían diante do público. Neses 20 anos grabou un par de discos tamén, pero pues nada, son as actividades normales diarias que ao principio non sabías que facer o fin de semana, eu polo menos, porque como estabas acostumbrado a estar sempre dun lado para outro, chegaba o fin de semana e estabas así como... Alguén pode pensar que despois de 20 anos, xa convertidos en mulleres e homes maduros, serios e formais, os de Fuxan non habían volver con ganas de contos? Pois non. A volta aos escenarios supón tamén a volta aos ensaios, as fins de semana ocupadas e a facer unhas risas cada vez que se xuntan. É que non sei o mesmo. Vamos, ven. Juego. Sí, falta primero el violín. Pero no se veía.
Xa sei de que te rís. Xa sei de que te rís. Sí. Baile, señor cura, baile, que Dios todo yo perdoa. Bailaches, Carolina, Bailei a você, dime con que bailaches. bailei con meu Xosé, bailei con meu Xosé, bailei con meu Xosé. A diferencia dun ensaio de agora a un de hai 20 anos é que nos de agora son máis, porque están os músicos dirixidos por Xosé Lois Romero. Os músicos son parte dos arranxos de Terra de Soños. Eles deronlle outro colorido, pinceladas sonoras que renovaron o espectáculo. O curioso é que algúns destes músicos nin siquiera naceran cando Fuxan xa andaba pateando medio Galicia, pero admíranse mutuamente. Os maiores alucinan cos novos e os novos cos maiores. Normalmente, cando facemos os ensaios coa banda, pois sempre vimos aquí o 16, que é como a nosa casa en Santiago, donde Suso sempre se ofrece a darnos de comer e a tratarnos divinamente, a poñer a nosa música, a facer toda a publicidade que se lle ocurre, a donde chega e máis. Se nos ensaios se divirten cando saen moito máis, porque cuns pinchos e uns viñiños do país Fuxan os ventos retroaliméntase e entón saenlle unhas actuacións en directo estelares. Da familia, é parte da familia. Non sei se iso é entendible. Moncho, que é o mellor de estar con esta xente desde que teño 16 anos. Moncho, por exemplo, entrou en Fuxan, pois en que ano traxe en Fuxan? No ano 80. No ano 80, hai moitísimos anos. Entonces, estou dicindo eu que estar en Fuxan é como, non sei, para min é como, non sei, a xente como unha familia, non? Sí, exacto, esa foi a palabra que dixen. Tan familiar, tan que non o... Treme. Costureiriña bonita, onde ten os teus vestidos? Costureiriña bonita, onde ten os teus vestidos? Teño unha hocha guardados en silla e non para poñer os domingos. Teño unha hocha guardados en silla e non para poñer os domingos. Costureiriña bonita, dime onde te la cama. Costureiriña bonita, dime onde te la cama. No poleiro das galiñas hai silla e non nunha presiña de palla. No poleiro das galiñas hai silla e non nunha presiña de palla. Costureiriña bonita, dime onde te lo niño. Costureiriña bonita, dime onde te lo niño. Nun caraballo da illana hai silla e non no máis alto ramalliño. Nun caraballo da illana hai silla e non no máis alto ramalliño. A voz de Moncho soa a Fuxan os ventos. É tan recoñecible, pero tan chea de matices como el mesmo. Traballa en Radio Obradoiro e aínda tendo esa voz maravillosa non é locutor, senón técnico de son. Na primeira impresión Moncho parece serio, e así tan grande como é, casi impón respeto. Pero a pouco que un se achega, percibe sensibilidade e un sentido do humor que se parece moito á retranca.
El non estivo en Fuixan os ventos desde o inicio, pero que non viviu contoullo a súa querida Tareixa. O tempo pasou, eu dicía na presentación do programa que estabades un poquinho máis maiores, as cousas como son, pero moito máis sabios, me parece. Me parece. E ti que levas aí toda a vida, porque estabas en Fuxan desde os comezos, os 15 anos. Criaxeste en Fuxan, prácticamente. Medrei en Fuxan, sí. Non che saíron os dentes, pero casi. Casi. Pero boas parte da tua vida está relacionada. Toda a miña vida está mediatizada por Fuxan. A túa e a de Moncho, neste caso, que tamén compartides boa parte. Bueno, eu entrei por consorcio. Entonces por consorcio. Fuxan, sí. Era un sistema. Era un dos sistemas que había. Bueno, despois de duras oposicións, pues entrei aí, ¿no? Pero foi antes cantar ou antes Tareixa? Se entrei por consorcio sería antes Tareixa. Antes Tareixa, non sei. De feito... Non a cambio, por Fuxan. Gracias, Monchiño. Gracias, Monchiño. Non a cambio por nada. Gracias, Monchiño. Dese consorcio naceu Noa. Sí. A pobre que decíades vos antes, que entraba ya música na orella, pola orella, desde que eran pequenos. Sempre se sentaba nos primeiros bancos de donde fora, e o que tiña ao lado sempre lle dicía: aquel son meu pai, aquel é meu pai, aquel é miña nai. Noa ia aos concertos e ás veces acababa dormindo no camerín. Tamén súa nai Tareixa medrara entre xente que cantaba. Súa nai, os veciños, todos cantaban. Ferriños non ten, xa non ten ferriños, pero toca ben. Elvira, ti esta sabía, la verdad? Tú sabías que esta polo menos cantaba a meu pai, que se cantaba por Noceda e por Castelo. Fuxan os seus inicios e toda a súa vida, fundamentalmente nos dedicamos a andar polos povos, a cantar polas aldeas, polas vilas, nos carros, nos tractores, despois en donde cadraba, vivindo coa xente do povo, recolléndolles as súas pezas. Que nos para poder cantar temos que beber primeiro. Modesta, ti acordaste de como lo ollaban? Que era un soniquete moi parecido a ese que acabas de dar agora. Sí. Era moi parecido a este. Ai, Monteiro, meu querido, e a Monteiro, É toda unha vida dedicada a Fuxan, máis ou menos activos, pero é toda unha vida pendiente deles, non? E xa nos primeiros tempos de Fuxan veu cantar a doncos, Este é o campo da festa, aquí detrás temos o bar do pueblo, onde toda a vida fixemos os filandóns. E eu, pois, toda a miña infancia, hasta os 20 e tantos anos que marchei daqui, pois, os desenvolvín nesta paisaxe e neste territorio, non? Entón, para min, bueno, pois, ten un significado especial, e por eso quixen tamén que viñerades aquí. Mira, chegar con ese repertorio cantando en galego a unha aldea dos Ancares, non sei, pregúntome, a xente non se extrañaba. Que va? Non, todo o contrario, era máis raro que fóramos cantar a unha aldea pois de Guadalajara, non? Que aí sí que teríamos claro. Non, ou sería máis raro que chegáramos aos Ancares cantar outro tipo de música, non? Outro tipo de cousas. Non, que va, todo o contrario. A xente sentíase identificada plenamente coa nosa música, tanto na música como nas letras, como na temática que cantabas. Date conta que nosotros empezamos a cantar pois en aldeas moi pequeniñas, nos típicos teleclús que había polas aldeas, encima dun carro, encima dun... Literal, Literal, encima dun carro literal, un pouco máis adiante encima do remolque dun trator. Oi, que avance! Temos unha foto preciosa encima dun remolque dun trator. Entón, o que pasaba sempre é que facíamos a actuación máis ou menos formal, pero unha vez rematada a actuación formal, nos mezclábamos co público e ali cantaba todo Dios. Entonces, claro, ali sempre había alguén de nós que estaba con un casete, con un magnetofón grabando e facíamos a recollida, ou incluso se algunha persoa sobresalía porque sabía moita cousa e non podías ese día, quedabas con ela e ibas outro día. Esa era a maneira de nosotros localizar e facer a recollida. E despois o feito de que nosotros, a maior parte de nós, sexamos mestres, pois tamén deu pé para que, bueno, pois coñeceramos o país andando de escola a escola e aí pois aproveitamos tamén, pero dentro do ámbito de actuación da propia escola e recollendo cousas que despois unhas as volvíamos a preparar tal cal se recollía e outras se pasaban pois polo tamiz de Fuxan tanto en canto á letra como en canto á música. As
Masalla da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina? Bailei, sí, señor. Dime con quen bailaches. Bailei con meu amor, bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches, Carolina? Bailei, sí, señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Espese pola cabeza e distrese polos pés. Bailaches, Carolina? Bailei no cuartel. Dime con quen bailaches. Bailei co coronel, bailei co coronel, bailei co coronel. Bailaches, Carolina? Bailei no cuartel. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo yo perdoa. Bailaches, Carolina? Bailei a você. Dime con quen bailaches. Bailei con meu xesé, bailei con meu xesé, bailei con meu xesé. Bailaches, Carolina? Bailei a você. A min do cómic me gusta moitísimo o cómic da realidade. Este era todo en Santiago. Este é o Atlas do Toural, non ves? O Pazo de Mendaña. Este é o autor do guión, Fausto dibuixante, e estaba eu, porque como eu andaba sempre en todos esos fregados, pois tamén me sacou. Eu son Pedro, son o director desta biblioteca, que é unha biblioteca infantil e juvenil. E volvo outra vez a limpiar hasta que está chea e sorrinte. Un aplauso para Pedro, que o fixo moi ben. Eu empecé a vir a esta biblioteca pois cando abreu, en febreiro do 74, estuve en o día de inauguración, quedeime alucinado. A biblioteca sempre teña música de fondo, e bueno, entre esas músicas, a que máis soaba desde o ano 76, pois era deste disco. Este disco soaba na biblioteca constantemente, eu creo que o poñían e así que acababa o volvían a poñer e o volvían a poñer. Non sei se xa daquela quedei encamiñado por un lado para a biblioteca e por outro para Fuxan os Ventos. Estou imaginando antes de entrar en Fuxan, seguro que berreabas algunha canción concretamente. Si, agora forofo de Fuxan desde o primeiro disco, do ano 76. Si, iso nunca o confesei a estos, porque se lles dice, se suben a la parra. Eu, cando entrei en Fuxan, tampouco lle dixen a estes, eu non tuven que estudiar as letras nin os temas, eu coñecía todos os temas perfectamente. Eu, ao principios dos 80, era un seguidor, coñecía perfectamente toda a discografía de Fuxan, igual que tamén coñecía de Milladoiro, e vamos, que estaba, como quen dice, pa salir. Pedro cantaba na biblioteca e Antón polas montañas de Lugo. Pateounas e nela aprendeu a sentir un enorme respeto polo saber popular. Observou, copiou e agora ten unha exposición permanente sobre as pallozas no Museo de Lugo. Recollimos un pouco por concellos, non? Esta é do Cebreiro. Esta daqui é unha palloza do Concello de Navia de Suarna. A partir da palloza vai medrando a casa e as construcións adxetivas. Outra forma de medrar as pallozas vémola na zona da Fonsagrada, en Paradela. Cando vemos estas cousas decimos que bonitas, pero levan a tristeza metida dentro porque son cousas que estás facendo e que ao mellor quedan así, pero realmente as casas, as pallozas que están, pois ao mellor desaparecen, non? É un compromiso tamén, como da música, como de idioma, como de todas as cousas, e que a nos deu por enfocalo aquí dentro da provincia de Lugo, que, bueno, somos lugueses e temos que tirar por Lugo para diante. Como en casi todo o que me involucro, pois pasa a ser todo, non? Cando fago maquetas, involúcrome nesa cousa, e na música exactamente igual. Entonces, Antón ten fama de que, Maruxa? De simpático, de chistoso, de
pois, non sei, é o que lle quita a punta a todo. Bueno, pon, digamos, a vena humorística. E Maruxa? Bueno, Maruxa ten eses dotes de exixencia que ten unha muller inteira nese sentido, é dicir, gustan as cousas claras, as cousas no seu sitio, e cando non as ven no seu sitio, dice o que ten que decir, aparte de cantar ben. Iso que se di con carácter, Maruxa. Bueno. Hola, José. Maruxa é unha das voces prodixiosas de Fuxan. Cantas veces intentamos dar esas notas imposibles que ela dá. No tempo que estivemos con Maruxa, descubrimos a unha muller con carácter, sí, pero tamén moi divertida. É mestra, como a maioría dos Fuxan, no seu caso mestra de música. Os rapaces están encantados porque aprenden xogando, mesmo aqueles que teñen algunha dificultade, porque ela fai todo o posible para integralos. E aparte deso, para que sepan diferenciar un son de onde ven esa fonte sonora, non? Toca ben para que escoite. A ver, Andrés. Por onde che soou a campá? Diego. Vale. Ben. Diego, se non escoitaches ben, avisa e volvemos a tocar, vale? Tardamos. Por onde che sonou? A ver, Xosé, enséñalla. Vale, moi ben. E na casa que vos dixeron? Que esta é a pregunta que sempre Na nosa casa? Sí. Alguén vos dixo non deberíades atrevervos a volver? No, para nada, para nada. Miña mãe díxome, feiras, festas e mercados como sempre. Sempre me dice... Feiras, festas e sí, mercados. porque non vou moito ao mellor pola casa, pois non viñen porque estuve en tal sitio, mamá, vamos volver cantar, feiras, festas e mercados. O ano pasado, mentres estivemos preparando o concerto, pois a verdad é que ensaiábamos do orden de 2 fines de semana ao mes. Ou 3. Ou 3. E claro, eso queiras que non, durante a semana traballas, o fin de semana marchas un día para Lugo, ou 2, e despois volta outra vez, a verdade é que na casa víannos pouco, polo menos a mí. Aínda que paraba pouco na casa, foi ali onde medrou o seu fan número 1, o seu fillo máis pequeno, Gonzalo. Ele é un exemplo perfecto de que as cancións de Fuxan os Ventos chegan tamén ás novas xeracións. Ali onde está... Como xoven, A min gustame... Que che din os teus compañeiros da música nosa? Non me gusta chulear de que teño unha nai cantante, joder. É humilde o chaval. A canción que máis me gusta é como se chama. Ai, a ver se te acordas ti. A do lobo. Esa. A de 3 feros galgos iban correndo e ven o lobo e... Esa é a que máis me gusta de todas. Por favor, cántanos la canción. Unha estrofiña, aunque sea solo. Ti fas o... Por unha noite de séculos corrían 3 feros galgos da noite, afiados como dardos, e un lobo de ollos de lume tras deles iba avanzando. Levaba luz nos seus ollos, luz de días agarrados, e entrando en terra de soños, iban os soños cantando. Corre lobo de esperanzas, brinca muros e balados, dices 3 galgos da noite, queden vencidos e escravos. Estrelas con nova forza alumaron, os galgos corrían
Mira, que máis cambiou? Que cousas cambiaron? Cousas A cambiaron, ver, madre mía. cando mirades desde o escenario, por exemplo, antes viades un tipo de público, imagino. Non sei se agora é o mesmo. Nun principio pensábamos que iba a haber xente maior, que era máis ou menos da nosa época e tal. E sorprendeunos ver que ves cativiños, que ves xente de todas as idades, pero moita xente nova. E como se explica eso? Porque hai un salto xeracional, eses 20 anos que non estivestes, digamos, en contacto co público, naceron xeracións de rapaces que algún nin escoitaría a Fuxan nunca. Bueno, aí hai, a min pareceme, que aí o que houve foi, hai unha xeneración que é a coetánea, nosa, que escoitou Fuxan os ventos, os do ano 72, os do 83, a todos. Esa xente tuvo fillos e fillas, e eses fillos e esas fillas iban nos seus coches cos seus pais, escoitaban as cintas que escoitaban seus pais, e eso foise funcionando como a literatura de tradición. Eso que se vai correndo, porque outro día en Lugo, e que era increíble, é dicir, mirabas e decías tú, Dios mío, pero de onde saen, non? E ten que ser por esa cuestión, e despois, eses rapaces que nunca escoitaron, pero que escoitan de, olles, mira, estes é que dicen que son a leche. Bueno, outro día, firmando discos alá en Lugo, pois eu si firmei, imagínate, 20 discos, 10 era de xente nova. Efectivamente, case 40 anos despois daquel primeiro Fuxan, a xente nova segue indo aos seus concertos. Por qué? Pois quizáis pola nostalgia herdada de seus pais, ou por curiosidade, ou quizáis porque aínda hoxe esas cancións que falan de cousas tan simbólicas como un carro que canta, unha sementeira ou un afiador, seguen espertando o sentimento dunha identidade, o orgullo de ser galego. En todo caso, os Fuxan volveron coa mesma ilusión e cos mesmos nervios, porque, curiosamente, despois de tantos anos, aínda non actuaran, por exemplo, nunca no San Froilán. Eu non podo estar nervioso porque estou na miña terra, no meu pobo, e entón xa está a peña aí Xa está aí convocada, entón eu creo que non vai haber ningún problema. Queda media hora, en estes momentos, bueno, un pouquiño nervioso, pero precisamente os peores momentos son os de estes así, agardando que empece o concerto, que este así, é o peor que, para min, polo menos. Este é o camerino da banda, e imos ver a ver que están facendo aquí. Ven, Sergio! Agora parece que está un pouco, parece que está máis nervioso que a nosa aínda. Os nerviosos, estás ben? Nerviosísimo. Pasa adiante. Ahora aquí estánse poñendo guapas. Estánse poñendo guapas as estrelas. Los campos de Vilar de Fortes. A ver, fai esos ejercicios que facemos. A ver, eso A ver, eu sigo. Sigo con miña ruta. Que che parece, tío? Se sei nuevo é 3 máis. Bueno, ya este é o que hai antes de subir a un escenario. Famosos. Eu creo que non. O sea, a xente coñece Fuxan, pero vamos, non sei, eso de ser famosos é algo para as grandes estrelas, eu creo. Aquela aventura que empezaron uns rapaces de apenas 16 anos no coro dunha igrexa, xa vedes que deu 1000 reviravoltas increíbles. Gañaron festivais, foron número 1 de ventas de discos da Philips en España, iso sí, renunciando a moitos beneficios por cantar en galego. O seu éxito converteuse no berro dunha Galicia que entraba na democracia, reclamando autonomía e identidade. E as súas cancións, en himnos que cantaron en riba dos mellores escenarios de Europa e nos mellores remolques do Piornedo. E o mellor de todo é que 4 décadas despois Fuxan os ventos volve a estar de moda. E iso é maravilloso, porque grazas a eles moitos de nós podemos seguir cantando. Fuxan os ventos é un referente claro dentro da música popular galega e que non se entendería sin eles.
Un grupo moi en forma e con moita forza, moitísima ilusión, e quizás teñen tanta ilusión, bueno, distinta, pero tanta como a que tiñan nos inicios, seguro. Para nós é unha honra traballar con eles, porque Fusión é un grupo mítico e para nós é maravilloso estar compartindo con eles estes concertos. Despois de tanto tempo de escoitarlos, non, pois estar en riba de escenarios compartindo pois as súas emocións, pois a verdade é que é maravilloso. Sementarei loguillo de cranear, en tanto no pobo medre un niño, un bello e un cantar. Sementarei loguillo de cranear, en tanto no pobo medre un niño, un bello e un cantar. Sementarei loguillo de cranear, en tanto no pobo medre un niño, un bello e un cantar. Sementarei loguillo de cranear, en tanto no pobo medre un niño, un bello e un cantar. Sementarei loguillo de cranear.